o noso grupo, o grupo parlamentario, a diferencia do que fixeron outras forzas políticas cando tuveron responsabilidades de goberno, no Partido Popular nin vamos a negar a crisis nin a súa incidencia en todos os sectores productivos deste país, non na pesca, senón tamén no resto, e tamén, como non vamos a negar a crisis no día a día das familias galegas, porque si, efectivamente, a crisis está aí e si existe. Pero con todo elo, e máis lo que o actual contexto de crisis económica está a afectar dun xeito notable tanto ao propio sector marítimo pesqueiro como outro tipo de administracións, eu creo que existen datos que permiten observar con certo optimismo o resultado dos estímulos e apoios que desde a Consellería de Medio Rural e do Mar veñen desenvolvendo ao longo desta legislatura. Así, por exemplo, eran positivas as primeiras estimacións que se coñecían respecto do valor en primeira venda dos produtos do mar en fresco, así como sobre o precio medio que acadaron estes mesmos produtos, o que permiteu e permite en este momento que Galicia medrara nos mercados a pesar dos descensos de capturas e tamén a pesar de, como empecé a miña intervención, da crisis que estamos a sufrir en este momento. E de confirmarse as primeiras estimacións, estes datos proban que a Administración e o sector están a esforzándose ao máximo para que a situación non o supere, ou incluso máis, para tratar de avanzar e estar preparados para sair adiante cando o temporal económico, como se dice en términos mariñeiros, amaine. Está claro que se hai dúas características que son propias da inmensa maioría das mulleres e dos homes do mar, é, primeiro, a súa capacidade de traballo, a súa loita e entrega diaria nun ámbito como o mundo do mar, que é duro e que está cheo de risco constante, e puidera ser, e quero ademais que vostede nos confirme esta situación, que este esforzo este a dar, a pesar da crisis, en este momento, un resultado óptimo. Por eso as preguntas que lle fai o Grupo Parlamentario Popular e as preguntas que lle fai este diputado, señor secretario xeral, é: cal foi a evolución en Galicia do valor en primeira venda dos produtos do mar frescos durante o ano 2011? Cal foi a evolución en Galicia do precio medio que acadaron estes mesmos produtos durante o ano 2011? E á luz dos datos achegados, que valoración fai a Consellería do Medio Rural e do Mar dos mesmos e da súa incidencia no sector marítimo e pesqueiro? Esperando, señora Presidenta, o que nos confirme e nos conteste o señor secretario xeral, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balseiro. Para responder á pregunta, ten a palabra o secretario xeral do Mar, o señor Maneiro Cadillo. Moitas gracias, señora Presidenta, señorías. Indo directamente ás súas preguntas e de forma breve, ou intentarei no que sea breve, infórmelle que o comportamento dos valores dos produtos do mar, en concreto os ofertados en fresco en Galicia, pódense considerar de positivos, feito que se ve refrendado pola fortaleza de outros sectores, especialmente do sector transformador en xeral e do conxelado e conserveiro en particular. Atendendo directamente aos produtos frescos en primeira venda, temos que dicir que o volumen de descargas destinadas a esta primeira venda con respecto ao ano anterior baixou nun 2,1%, acadando as 183.500 toneladas, o que se veu compensado por unha suba nos prezos que levou a elevar a facturación nun 3,76%, chegando aos 474,8 millóns de euros. Esta suba dase grazas á elevación dos precios medios por kilo de peixes e mariscos nun 5,73%, o que ven a apuntalar a tendencia alcista da evolución que se dá dende o ano 2009. Se tomamos como referencia ese ano, vemos como a suba dos precios medios no ano 2011 se eleva ata case o 20%. Incluso, considerando a referencia da media do valor por kilo acadado no lustro entre 2005 e 2009,
vemos como a cifra acadada en 2011 xa está por riba nun 3,2%, o que constitúe xa non un feito illado, senón que consolida claramente a tendencia alza dos precios destes produtos. A máis, hai que ter en conta que neste período, no lustro 2005-2009, se minorou o precio medio ata nun 15%, a pesar de terse aumentado as descargas e, por conseguinte, a facturación global. Pero en base a pescar máis cantidade, non a vendela mellor. Sen embargo, esta suba non se produce, a que falamos do ano 2011, dunha forma xeral, senón que depende das especies, polo que non podemos nin debemos ser totalmente optimistas. Así, se collemos como referencia os precios medios en lonxa do ano 2008 respecto dos do 2011, vemos que, por exemplo, no lirio hai un descenso, unha variación do 4%, na xarda un incremento do 125%, pasando de 0,51 euros no 2008 o precio medio kilo a 1,15 euros, a sardiña de un 103% de incremento, o xurelo de un 21% de incremento, a pescada dun 22% de descenso, pasando de 3,72 a 2,87 euros, no rapante de un 4% de descenso, no peixe sapo dun 4% de descenso, no peixe espada un incremento do 12%, no bonito un incremento do 40%, que pasa de 3,56 euros a 5 euros, nos bivalvos un incremento do 12% e na centola unha disminución do 2%. Por tanto, creemos que estes datos invitan ao optimismo, pero non podemos lanzar as campanas ao voo. Teño que recalcar novamente que non temos a guerra gañada. Temos que procurar vender ben os nosos produtos distinguíndolos pola súa calidade, xa que os logros acadados son indescasos, pero sí creo que imos por novo camiño, e por iso seguiremos apostando por continuar coas medidas de promoción, coa asistencia a feiras, a consolidación da reorientación da marca Pesca de Rías e outras medidas nesta vía. Creo, porque además se fixeron públicos en varias ocasións, que moitas medidas tomadas e moitos resultados acadados neste aspecto, tales como o incremento na cantidad de peixe e marisco acreditado pola marca Pesca de Rías, que pasa de menos de 2.500 toneladas no 2009 a casi 4.000 toneladas no ano 2010 e 4.800, casi 5.000 toneladas no ano 2011, o que pon de relevo que o esforzo que estamos a realizar na reorientación da marca en ese marchamo de calidade está a dar os seus froitos, multiplicándose máis que por 2 a cifra de toneladas certificadas cada ano. Esta tendencia mantense tamén no ano 2012, xa que logo levanse certificadas máis de 1.500 toneladas de peixe marisco co selo Pesca de Rías no primeiro trimestre deste ano. Esta cifra supón un incremento de máis do 45% na certificación de produto da pesca artesanal destinada á primeira venta en comparación co mesmo período do ano pasado, se comparamos hacia atrás todavía maior incremento. Deste xeito, dase continuidade ao aumento significativo que está a experimentar esta marca, que é froito da reorientación que realizou a Consellería do Medio Rural e do Mar a través de accións realizadas para mellorar o seu posicionamento no mercado. A evolución desta marca de calidade tamén se reflite nos establecementos adheridos a ela. De feito, de hoxe hai certificadas 22 lonxas, 24 mayoristas e 5 transformadores. Tamén hai 36 restaurantes asociados á marca gracias ao convenio asinado no 2011 ca Confederación Galega de Hostelería. Entre estes establecementos están todos os paradores da comunidade galega e a maioría dos restaurantes que contan con algunha estrela Michelin en Galicia. Outra acción desenvolvida para impulsar esta marca de calidade é a campaña iniciada en decembro do ano pasado a través da que 488 establecementos de varios grupos comerciais como Gadisa, Vegalsa e Freud venden directamente produtos como berberecho, ameixas ou navallas etiquetadas con este selo. E a maiores, tamén debemos sinalar a importancia da asistencia a ferias nacionais e internacionais e moitos eventos de promoción. Tamén quero destacar que o interese das empresas de comercialización e transformación por acudir a este tipo de eventos é crecente e cada vez existe máis demanda de aproveitamento das infraestructuras e servicios que a Consellería pon a súa disposición para facilitarlle e baratarlle ás empresas a súa asistencia ás feiras e outros eventos. Así, a semana que ven acudiremos á Feira Seafood de Bruselas, unha das máis importantes a nivel europeo e mundial no ámbito dos produtos do mar, e onde podemos ter ese escaparate que precisamos para expor a calidade dos nosos peixes e mariscos que teñen, que está demostrada e que temos que revalorizar. Está prevista a asistencia dun total de 33 empresas como coexpositoras
ca Xunta de Galicia, 6 empresas galegas que acoden nas instalacións do Ministerio e 21 empresas galegas que asisten á feira empregando os seus propios medios. En total, 60 empresas do sector pesqueiro representarán os intereses de Galicia nesta feira. En resumo, seguiremos traballando nesta liña para afianzar os valores que os produtos do mar de Galicia teñen e farémolo de forma constante, podéndose sinalar que avanzaremos tamén no eido normativo, e deso me vou ocupar. Así, despois dun proceso de elaboración baseado na reflexión e no coñecemento do sector e do proceso comercializador, estamos en disposición de levar adiante, da man do sector, un amplo debate sobre as propias normas de comercialización. Neste senso, en breve verá a luz a proposta do decreto de comercialización que terá aos eidos transformador, extractivo e comercializador como elementos de análise e a seu criterio se someterá, sabedores de que as súas achegas mellorarán e adecuarán o texto de forma importante. A finalidade do decreto é desenvolver e mellorar a comercialización en orixe dos produtos pesqueiros para garantir a sustentabilidade dos recursos e a súa calidade. Este novo texto fai fincapé, entre outros, na mellora das canles de comercialización e distribución, nas medidas destinadas á mellora das condicións hixiénicas e de saúde pública dos produtos pesqueiros e en materia de seguridade alimentaria, como para asegurar a súa trazabilidade. Ademais, quixera manifestar a miña intención de dar conta do mesmo diante desta comisión, feito que xa anuncio e que me estimarei que se poderá levar nun prazo breve de tempo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Maneiro Cadillo. Turno de réplica para o señor Balseiro Orol. Gracias, señora presidenta. Gracias, señor secretario xeral, pola información que lle facilita a este grupo. Eu creo que depois de escutar a vostede, creo que hai que poñer en valor os datos que vostede nos acaba de ofrecer aquí, que me imagino que son datos de estadísticas oficiais, que ademais proceden das propias lonxas, que son quen, en este caso, os pasan. E creo que ademais que hai motivos para estar satisfeitos, que hai motivos e que hai datos positivos a pesar do momento de crisis que estamos a vivir, e tamén creo que isto non significa que señamos triunfalistas, que hai que seguir traballando en este sentido. É certo que pescar é importante, moi importante, pero tamén é certo que tan importante como pescar moito é vender ben. E tamén é certo que o Grupo Parlamentario Popular durante a pasada legislatura trouxo moitas iniciativas a esta comisión, trouxo moitas iniciativas ao pleno deste Parlamento dicindo que, que había que cambiar esa mentalidade de encher as neveras dos barcos, que é importante encher as neveras e as bodegas, pero o máis importante é cando se chega á terra que se venda ben, que se comercialice ben ese peixe. E é importante, moi importante para o sector pesqueiro e para o Grupo Parlamentario Popular que durante o ano 2011 tuveramos un incremento en primeira venda do precio do peixe en fresco a pesares das dificultades económicas e dos momentos de crisis que está a vivir este país. E alegrámonos tamén de que diga vostedes que confirme vostede aquí de que se está a traballar nun decreto de comercialización, porque é algo que este grupo ven demandando desde fai tempo. É certo que son moitos os retos en este sentido e son moitas tamén en este momento as dificultades para poder levar eses retos adiante. Dificultades que se atopan a diario os traballadores e traballadoras do mundo do mar. Pero depois de escoitar a vostede e depois de escoitar os datos que vostede nos deu, pois nós vámonos cunha conclusión, sin lugar a dúdas, que Galicia está a gañar posición no mercado. E iso creo que o resume, todo resume o traballo do Goberno, resume o interés da Consellería do Medio Rural e do Mar, que ademais é a súa obrigación en traballar neste eido e neste campo, e ademais que os produtos do Mar de Galicia, recoñecidos
como de primeira calidade no mundo, porque temos o mellor peixe e temos o mellor marisco do mundo, depois de escoitalo vostede, vamos convencidos de que están a gañar valor e que están a gañar prezo, que están a gañar as dúas cousas. Valor, que xa teñen un valor importante, e que están a gañar precio, e que isto repercute evidentemente en cada un dos traballadores e traballadoras do mundo do mar. E isto non sería posible, señor secretario xeral, e por eso compre recoñecelo, sin os apoios e o impulso do propio Goberno de Galicia e da propia Xunta de Galicia e da propia Consellería do Medio Rural e do Mar, que despois de escoitar a vostede temos que reconocer que neste eido está a facer ben os seus deberes. E agora hai que dicir que era algo que nosotros tamén sempre achacábamos na legislatura pasada, hai uns responsables ao frente desta Consellería que son uns aliados do sector pesqueiro. E os datos refliten, ademais, os resultados destes apoios. E con ese optimismo moderado nos momentos que estamos a vivir, eu diría que vamos na boa dirección, estamos nunha posición competitiva unha vez que se supere a crisis, e estes datos poñen de manifesto a mellora conseguida co apoio da política nos mercados e na cadena de transformación, e un apoio que ten que continuar, e esperemos desde o Grupo Parlamentario Popular, e temos a esperanza de que así sexa, que continue no futuro. Por iso que ninguén debe dudar de que a pesca en Galicia é un sector estratégico dentro da nosa economía e pode ser un factor, ademais, de impulso, de recuperación e de apoio en tempos de dificultades económicas como as que estamos a vivir. Por iso que os retos son moitos, as dificultades existen en este momento, pero tamén, como existen as dificultades, existe a vontade do Goberno, existe a vontade do sector, existe a vontade da Administración, e en esa dirección eu creo que temos que seguir avanzando. Por iso, señor secretario xeral, dentro de ese optimismo moderado, o Grupo Parlamentario Popular vai satisfeito con estes datos que vostede acaba de dar. Vaya rematando, señor. Termino, señora presidenta, non por nada, senón porque é certo que aquilo que predicamos tantas veces e que tantas veces trouxemos a este Parlamento, e por ese corto espazo de tempo que pasamos pola oposición, ahora que volvemos a estar no Goberno, non só o estamos predicando, senón o estamos poñendo en práctica. E non estamos poñendo en práctica porque o diga o Grupo Parlamentario Popular, porque o diga este diputado, nin porque o diga o Goberno, senón que nos está dicindo son os mercados, que probablemente é o que estamos a vivir en este momento. Por iso, créame de verdade, que lle agradecemos unha vez máis os datos que nos acaba de pasar e esa satisfacción moderada, porque tamén é certo que os tempos que corren non é para estar moi satisfeitos. Son tempos de dificultades, pero dentro desa dificultade, esa satisfacción. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balseiro Orol. Turno de peche para o señor Maneiro Cadillo. Gracias, señora presidenta, señorías. Bueno, en primeiro lugar, agradecerlle as súas verbas que nos animan a continuar nesta senda e, por suposto, como fixen outras veces, non no meu nome, sino facendas extensivas a todo o persoal da Secretaría Xeral que traballa de forma entregada neste camiño de mellorar a competitividade e o nivel de vida do noso sector. Creo que as súas verbas deben facerse totalmente extensivas a eles, porque son os que realmente son capaces e son quen de dar forma ás ideas que nos plantexamos. Dúas puntualizacións. Creo que estamos no bo camiño, pero queda todavía moito traballo que facer, e temos que facelo entre todos, goberno, sector e sociedade, para consolidar esta tendencia alcista. Esperamos que o novo decreto, que, como comenté, pronto xa está en disposición de ser enviado ao sector para consulta, que o novo decreto de comercialización contribúa de forma decisiva
a esta consolidación, que, como vostede ben decía, a nosa obxectivo é consolidar agora, ter estruturas consolidadas de forma que cando salgamos, que en algún momento saldremos desta profunda crisis, estemos situados, o sector, o complexo mar industria galego este situado perfectamente nunha boa posición de salida, de forma que sexa quen de ser o primeiro en aproveitar esa salida da crisis, esa mellora da situación económica xeral. E o segundo apunte, decirlle que me decía vostede que poñía en valor estes datos. Eu creo que o que debemos poñer en valor, os datos son un reflexo, o que debemos poñer en valor é, por un lado, a calidade dos nosos produtos e o saber facer da nosa xente do complexo mar industria, que son os que realmente son quen, ca colaboración, por suposto, do Goberno da Xunta e de toda a sociedade, son quen de manter e consolidar esta tendencia alcista nos seus precios. Por suposto que nadie pode dubidar de que os galegos sabemos pescar, sabemos mariscar, e creo que vamos na senda tamén de ser bons comercializadores. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Maneiro Cadillo.